Os cativos de 0 a 3 anos foron os primeiros en volver ás aulas. Neste 1 de setembro abrían as súas portas moitas escolas infantís, como a da Tomada na Pobra, que iniciou o curso cun total de 11 matrículas, moi por debaixo das previsións iniciais. Son menos, os grupos son máis reducidos, porque con el tema del COVID as matrículas descendieron totalmente, pero bueno, hacemos lo que podemos. As responsables do centro amósanse optimistas ante un curso excepcional, no que as circunstancias sanitarias obrigan a manter un estrito protocolo de seguridade. No referente ás entradas, teñen que respetar moitos horarios, teñen un calzado propio da escola que non pode salir, así como un mandilón que teñen que levar para casa todos os días e cambiálo. Despois tamén no tema referente aos xoguetes, temos uns xoguetes para cada día da semana, para que así pois non haya tanto risco de que o leven á boca, porque se desinfectan, pasan, aparte de desinfectar, pasan unha cuarentena. Nada, xel en todos os sitios, desinfección de pés ao chegar nunha alfombra, mascarilla. Neste inicio de curso, as familias están algo preocupadas ante a incerta situación sanitaria. Teñen medo. Moito. Tamén porque, como é, ainda que vamos a abrir de agora, nós pensamos que cando vaya pasando o tempo se irán animando máis a traer aos nenos, pero bueno, é normal tamén. Dende a escola fan un chamamento á tranquilidade, posto que se están a tomar todas as precaucións para garantir a seguridade dos pequenos.